O conselleiro de Emprego foi encargado de informar o empresariado de Valga e a súa contorna das medidas postas en marcha este ano para potenciar a empregabilidade e a competitividade do tecido productivo. Liñas mestras, dixo José González, para buscar man de obra cualificada ou facerlle fronte ao absentismo laboral. Liñas estratéxicas de funcionamento da Consellería de Emprego, modificacións que temos implantado de cara a afrontar esos retos do mercado laboral, fundamentalmente a escasez de man de obra e ao mesmo tempo tamén a flexibilización da formación aos desempregados e a xente que busca ese acceso ao mercado laboral para ser capaces, como digo, de chegar canto antes ao obxectivo de que estén traballando nas nosas empresas. O conselleiro tamén reivindicou a necesidade de pechar o círculo da empregabilidade a través dunha estrategia integral de políticas activas de emprego que conecten a formación pro emprego cos incentivos á contratación. Hoxe mesmo se publica eses incentivos á contratación no DOGA, casi que 20 millóns de euros, e por primeira vez vamos a priorizar neses incentivos á contratación aquela xente que se estea formando a través dos programas públicos de formación, buscando pechar o círculo, que se formen neses programas públicos e logo que a través dos incentivos poidan ser contratados para que canto antes estean nese mercado laboral. A xuntanza de hoxe forma parte dunha rolda de encontros por toda Galicia onde están representadas empresas de distintos tamaños e sectores. O alcalde de Valgas salienta a importancia deste tipo de reunións pro empresariado local. Esa é a forma de traballar, non? Entre Xunta de Galicia e os empresarios que vayan da man, porque son os verdadeiros creadores de postos de traballo, non? E entonces, entre eles, como dicía antes, a Consellería pon unhas ferramentas a súa disposición e eles o que teñen que ver é que posibilidades hai, que alternativas, e sabemos en este momento que hai necesidade de personal, non? Para as súas empresas e que se formen, é importantísimo, porque especialmente na maioría das empresas porque necesita ese personal cualificado.